Criterio mantido pola Secretaría. Perdón. Sí. Sí, me gustaría solicitar unha cuestión de orde. Un momento, señora García, estou falando, vou resolver e despois plantexa a cuestión de orde que considere oportuna. Resolvo inadmitir a trámite a emenda. Sí, o que quería dicir é que temos outra emenda que nos gustaría presentar. Se lle parece ben, lle pediría algún ordenanza que reparta a emenda á presidencia, ao señor secretario. Agarde un momento antes de e ao resto repartila, dos grupos imos municipais. decidir sobre a súa admisión ou non e as directrices as ordenanzas as dá tamén a presidencia. Silencio, garden silencio, por favor, escoiten. Polo de agora, o debate o dirixo eu. Estou a inadmitir a emenda sen ulterior debate coa presidencia da corporación. Un poquito prepotente, ha sonado un poco soberbio lo que está diciendo. Pasamos ao debate. Vamos entendendo, perdón, que non se poden debater as propostas que estamos presentando por un criterio que non consideramos obxectivo e nos imos ausentar do pleno durante este asunto. Señora Beira. Señora alcaldesa, eu creo que se debería de favorecer máis o debate.